Vamos a arrombarlos. A ver, quen me anda por aí? Hola, que tal? A ver si a xente, si vos destedes conta de que era ás 8. Porque isto de cambiar o directo de horario, pois non sei se ao mellor foi moi boa idea. Eh, Volviendo a conectar. Moi ben. Bienvenidos. Vamos allá. Eh, a ver se vai chegando xente, porque se non chega ninguén, pois así como viñamos tamén marchamos. Hola, hombre, por favor, se pensei que non viñades, Hola, hola, Alicia, Karina, Vicky, Pacucha. Ah, aquí está a Carballeda. De tal? É que dixía eu, e logo esta xente, pois non se dou conta de que había o cambio de horario. Se me parecía a mí moi raro, parecíame moi raro. Hola, Xavier, que tal? Moi boa noite. Tarde. Bueno, o que pasa é que se é de noite, noite. Desde Redondela, Paula, moi boa tarde, Paula. Hola, Carlos. Hola, Carlos Moliceli. Eso non é daqui, verdad? Ese apelido. Pacucha, que tal? Chove moito, chove que mete medo, miña filla. Non, é que non para de chover. Levamos un ano de chuvias que coidado. Eu xa sei que en outros lados están carecendo de agua, pero aquí temos agua de abondo xa, Xa é todo como unha esponja, é como ir pisando unha esponja chea de agua. Hola desde Bilbao, que tal, Marisa? Moi boas tardes, José Manuel. María Souto tamén, que tal che vai? Vai che ben? A gripe? Vamos indo ben, Pilar Casas, moi boas, Nuscas, que frío fai? Mira, eu levo todo o día na horta, porque tiña que limpar un bancal, estuve enseñei no que me puxen en directo ali para enseñar o dos chícharos, non sei se o vístedes, pero colleu unha chuvia 2 veces, é que está seguido, chove, para, e colleu unha chuvia, e ainda que me abriguín, mullínme, e doumo frío, Agora non, agora xa entrín en caloriño, teño o seu botinlle ao meu potingue. Tendes o potingue aí ao lado? Hola, Juanma, que tal? Desde Boiro. Que tal por Boiro? Bueno, como aquí, non, Juanma? Supoño que en Boiro é aí ao lado. Boiro e Ribeira, pois somos primos hermanos. O botiño unhas rodajiñas así de ginger, como se di en inglés. É jengibre. Que sempre ben. Hola, que tal, Susanita? Dinos al me gusta. Yo sí, eso, xentiña. E dille dando ao me gusta, que eu sigo facendo os directos co teléfono porque non teño aínda a tablet, non me deron, non me arreglaron aínda. Non vexo os me gusta, vexo os despois cando acaba. Darlle ao me gusta non vos costa nada, é gratis de todo. Só lo fai que YouTube sepa que o que estades vendo vos gusta, que interactuades ca persona que está facendo o directo. Eso, darlle aos me gusta aos vídeos que vos gustan e que queredes apoiar é unha maneira moi boa, é gratuita totalmente. Así que todo o mundo a darlle ao me gusta muchísimo. Hola desde Sabiñao. Donde é eso? Rosa María, donde é Sabiñao? Hola, Fina. Hola, aquí estamos, moi ben. Aquí en Madrid mucho frío. Hola, dende Santiago, tamén moito frío. En Madrid chove, en Madrid tamén. Contanos se chove en Madrid. Boas tardes, fai frío, chove. E non se pode salir a nada en Boiro. Non escapou nada en Boiro en toda a mañán. Arrea. Home, teño que creer porque non creo que me veñas mentir aquí, pero eu estuve traballando, pois traballín hasta que me doeu o lombo e máis as mansiñas, que xa vou ter aquí os callos do verán. Hola, desde Victoria, Conchi, Monge, hola, que tal, que tamén sempre andas por aquí. Hola, Nusca, que tal? Estrella, ben, ahora ben, encantada de estar aquí con todas vos, xa preparada cos meus bolígrafos por si me facedes traballar mucho, me facedes coller notas, teño libretas e folios para coller notas, e ben, todo ben, estou na casiña, estou a gusto, estou tomando este chismiño, hasta ahora non que pela moito, pero o meu potinho así, quentiño, que me gusta moito cando estou a charlar con xente, tomar algo quentiño, é moi bo.
Yo, para que no me coge el frío, comí un palmerón. Comeu un palmerón de chocolate. Mi madre, e iso quita o frío. Pois xa sabedes, quen era a persona que estaba en Madrid? A de Madrid, comer unha palmera de chocolate, que cho recomenda aquí Susanita, o sea, un palmerón, unha palmera grande de hojaldre de chocolate, cunha taza de chocolate, Susanita. Digo si ten que ser, si vai implícito que teña que ser a palmera de chocolate co chocolate. Ahora mismo no, ayer sí. Boas tardes, teus seguidores, Manuela e Joaquín, véndoche desde Gran Canarias. Ai, Manuela, aí seguro que cantou soliño. Aquí sí. Aí, en vez de tomaredes unha manzanilliña quenta ou un cafeíño con leite, igual apetece mellor unha caña ou unha tónica fresca ou algo así, non? Seguro que sí. Que tal está o tempo por aí por Gran Canarias? Nada yo me gusta, non vos ides olvidando. Ou se vou recordar, porque sempre que fago os directos hai 800 persoas que estuveron no directo e quedome con 50 me gustas. E iso non é moi bo para min, para o meu canal, digo, Non vos vai a costar nada, volvo a repetir, é totalmente gratuito. Darlle ao me gusta non indica, non vai a costar cartos. Boa tarde, o meu primer directo en directo. Ese científico, é o teu primer directo comigo, o sea, aquí, con esta xente toda que estamos aquí, ou é o primer directo que ves en toda a live? Será o primeiro aquí con nós. Bueno, benvido, ou benvida, non sei, ese científico. María del Carmen, hola, Nusca, saludos desde Basel. Ui, sí, fai frío, 4 grados. E onde é Basel? Ou non está ben escrito, ao mellor traduceucho o teclado. Carlota, en Raxo está caído dende a mañá. Supoño que estará chovendo, mal tempo. Ola, moito mellor a esta hora. Xa lle digo ao dediño, moi ben, Luci. Que tal vos parece a esta hora? Iso tamén é unha cousa que podemos revalorar. Porque a min dame igual ás 7 que ás 8. Dame exactamente igual. O que teño é que telo en conta para programalo. Está ben, pero bueno, se vos vai ben a esta hora, eu, para min, genial, o sea, estamos máis ou menos a mesma xente de sempre, sobre 100 personas, así que, Nusca, te recomendei a mi hermana que está en Australia, e como non le encantas. A ver, se poñémolas como a Alicia, donde teñen que ser que a pouco máis saleo, como non le encantas, non te sigue. Entendes? E como non, le encantas. Moitísimas gracias, pois alégrome moitísimo de encantarlle a túa irmán. Dille que me escriba, que me diga, son a irmán de Ali. É igual que non me vou a dar conta, pero está ben. Celi, que tal? Desde Extremadouro. Sempre estás aquí tamén, porque me sona moitísimo o teu apellido, así que benvida. Vou a estrenar mi primer bancal. Te escucho atentamente. Telo bancal recién feito? Pois mira, esta semana teño que poñer outra vez, bueno, se mo permite o tempo, porque eu moito falo, pero teño, quedaronme vídeos atrás por culpa da tanta chuvia incesante, sin parar, que está caendo desde outubro, sin parar. E bueno, hola Julia, desde Oviedo, desde o Jaliñeiro, aí está Cristian, sempre está tamén aquí, moi boas. Boas tardes a todos e todas, aquí estamos, tardes Nusca, Ángeles Ruiz, tamén pode ser unha taza de chocolate con churros. En vez da palmera de chocolate, ao mellor fai o mesmo efecto tamén, pode ser. La taza de chocolate para cando nieve. Se só hace frío, chega que a palmera. A ver, aquí estamos falando con unha experta. Eu faríalle caso, porque o di tan convencida que a mí non me colle lugar a dudas. Non me colle lugar a dudas ninguna. O malo é a xente que non pode tomar gluten. Que? Porque a palmera non pode. Os churros tampouco non pode. O chocolate hai que mirar que non teña gluten. Tampouco non pode. Manzanilla. É o que nos queda. Boas tardes, moitos biquiños desde Lanzarote. Hola, Lorena, que tal? Moi boa tarde, moi benvida. A min este chisme está me dicindo que só hai 12 personas aquí. É imposible.
É imposible que sea de solo 12. Marchou todo o mundo. Pasa que co teléfono non acabo de vervos ben. Pero, bueno, desde Arcade tamén chove, dinos Patricia Currás. Non, aquí contigo, non, aquí contigo e con vós. Ese é científico. Non sei de que ven. Basel... Ah, de Suiza! Ah, vale, vale. Sí, sí, estaba ben escrito, lo. Me gustaría que me dijeses cuál es la diferencia del arándano rojo y el oscuro. Mira, Julia, é exactamente o mismo que se me preguntas cal é a diferencia entre unha masán amarilla, unha verde e unha roja. As diferencias son que, a ver, a fruta é a mesma porque ven da mesma familia da planta, pero a variedade é totalmente diferente. Arándanos azules, a ver, tipos de arándanos hai máis de 100 tipos diferentes de arándanos. Uns florecen antes, outros son un pouquiño máis resistentes ao frío, outros danse mellor en sitios máis áridos. Bueno, hai moitísimas clases diferentes, pero tonalidades hainos os azules, ou, bueno, azul, violeta, ou os rojos. O arándano rojo é un pouquiño máis agrio, ao mellor, ao comelo. Faise como un pouquiño máis parecido a un cítrico, como cando comes ao mellor unha naranxa un pouquiño agria ou así, son un pouquiño máis agrios. Pero, sin embargo, o arándano rojo é o rei por excelencia para combatir todo tipo de infeccións urinarias. O sea, de orina, vaginales e do tracto urinario, se é masculino ou feminino, dame igual. Para tratar infeccións da orina, todo tipo de infeccións vaginales e urinarias, dos riñóns incluso, é o arándano rojo. De feito, ti vas pedir algo á farmacia sin que sexa, a ver, que non che faga falta un antibiótico máis potente, pero vas pedir algo á farmacia para tratar unha infección leve de orina, e o que che dan é arándano. En cápsulas, claro, a ver, en cápsulas ou en polvo ou arándanos desecados ou zumo de arándano, eso é o ideal, o que pasa que é complicado encontralo, pero o zumo de arándano é o que máis rápido che limpa a vexiga, como se di en castellano, vexiga? Donde está a orina, non me acordo agora como se di en castellano. Axudádeme, que estades aí a ver todos que están... Mi madre que mande mensajes, Dios mío, perdonade, que lle aporta o pouso do café á terra, vale, vamos despois, estábamos co do arándano, eso, dádelle ao dedo, fixen a empanada de atún collendo a túa receita e encantounos. Ah, que guai! Hoxe pola mañán tamén me dixo un chaval que tamén a fixera que por fin fora capaz a estirar a masa tan fina como a el lle gusta e saleulle ben ca miña receta. A mí moito me gusta que as recetas que vos fago que salen ben. Bueno, de feito, eu, o sea, procuro que non me quede nada atrás. Sabedes que as miñas recetas eu prefiero que dure media hora o vídeo, pero enseñar todo paso a paso, non saltarme nada, que a cámara colla todos os pasos a seguir, para que sala ben. Encántame que salan as cousas ben. Bueno, pois eso, que o arándano rojo, aparte de ser unha fruta, a min encántame, é para tratar infeccións de orina. E se non podedelo mirar, ou na farmacia, calquera día que vallades, mira, que me darías así para a infección de orina? E xa teñen ali un montón de caixas e todas teñen arándanos rojos dibujados. Porque é o que se usa. Eso está moi ben. Boas tardes, simpatiquísima, a rechispa. Arrancamos por fin co directo que nunca podo. Dar consellos de bancal e de plantar, que virá de maravilla. Ola, Isa, nunca podes porque antes era ás 5 e agora podes porque é ás 8. Se é así, pois alegrome moito de que por fin poideses vir. Non, somos 120... Vale, gracias, María, o sea, Carballeda. Porque, claro, no teléfono todo é como moi pequeniño e só me mostra 2 números. Agora mesmo somos 150, lo. Ponme aí 15, claro. Non, xa me extrañaba a min. Bueno, vale, gracias. Facer un esquerje de fisales, algún consello?
eu aconsello que plantes de semente, porque o fisalis ten tan pouquinho, a non ser que sea dun fisalis moi vello, e que collas a parte que é esa como leñosa, sabes? Porque o fisalis pode non morrer dun ano para outro e quedar como un arbusto, pero non pode facer moito frío, bueno, non pode ser moi agresivo o tempo tamén en canto a chuvias fuertísimas ou vento, e o terreno ten que estar drenado, encántalle a agua, porque ten que estar sempre húmedo, o sea, que ten que ser un sitio húmedo pero poroso, que non encharque agua nada. E podeche durar dun ano para outro. Oia, outro, e outro, e outro, e outro, Pode facer un tipo sepa, como un cañoto así gordísimo. E, e se colles da parte máis de abaixo, que teña non leñoso de todo, pero semi-leñoso, podes facelo esquerje. Pero se non, o que eu che recomendo é que o plantes de semilla, porque crece rapidísimo. Plántalo, olvídeste, e canto lle empece a vir o caloriño, salenche 1000 plantas de un solo alquequenje, 1000 plantas, miles. A ver, tamén as poden comer os caracoles, así como salen, e diste, non me saleu ningunha, saliron, pero comeuches unha babosa ou un caracol. Entón, pois eso. Vamos a ver, hacer un esqueje de fisales algún... A ver, eso, nos, vale. A min vaime moi ben este horario, sobre todo agora que ven o calor. Por eso intentamos cambialo, porque a ver, hoxe non, porque está a chover e fíxose de noite de contado, pero en canto empece a vir o soliño, eu tamén teño máis que facer. Eu, se está a quentar o sol, non entro na casa en todo o día. E non me viña ben facer a min os directos, ou deixalo no verán, que tamén podemos deixar un mes ou así. Carmen, hola Nusca, xa comprei frutos del bosque, son como uvas no Lidl, dime si tes e que tal saben. Frutos del bosque. Pero frutos del bosque estámonos referindo a todo tipo de frutillas que vos falín eu do Lidl, que poden ser arándanos, framboesas, grosellas, uvillas, arándano rojo, azul, todo iso son frutas del bosque, porque pode ser calquera fruta que nace como, digamos, silvestre, incluso as amoras. Eu teño visto no Lidl a vender silveiras, o sea, fruto das amoras. Claro, é normal, o Lidl é de onde é, e ao mellor en moitos sitios non hai silveiras como temos aquí en todos os regueiros. Entonces, o fruto do bosque pode ser calquera. Tesme que despois mandar unha foto ou así, por Facebook ou así. Todas as frutas saben ricas. As frutillas todas do frutas del bosque, como ti dis, ou, bueno, as frutillas estas que vos recomendín do Lidl, non son ningunha extremadamente dulce. Son todas como tirando un pouquiño a agrio e a ácido. Así son as frutillas. Como as amoras. Ti comes amoras e dulces, podeche tocar unha, pero depois unha amarga un pouco, outra... Pero eso gusta. Pois, bueno, teñen todas as mesmas características. Arándanos, todo. Bueno, a framboesa é un pouquiño máis dulce, pero bueno, fixen empanada de atún collendo a túa receta. Vale. Ai, mi madre que mande de... Si alguén está escribindo algo que necesita que lle conteste, que mo volva a repetir, que a mí non me importa, volvédelo a escribir ou copiades e volvedes a pegar, porque se non o vexo é porque estou falando. Se estou falando non estou lendo, e se estou lendo non son capaz a falar. Bueno, sí que son capaz a falar e máis a ler, pero claro, son de tanta xente escribindo que se me van os mensajes, así que se é importante o que me queredes preguntar, que seguro que todo é importante, volvedemo a preguntar. Pois estades aquí, claro, estades aquí porque para vos é importante. E para min é importante que esteades e que lle deades ao me gusta, que non se vos olvide, porfa, para que sea lucrativo este directo, senón... Ben, boas tardes a todos. Onde se compran os arándanos rojos? Eu teño os azulados. No mesmo sitio, quero dicir, no Lidl estes días haino, están moi ben de precio, pero tamén os tes en calquera tienda ou incluso no mercadillo. Calquera mercadillo que vayas agora, durante este mes de marzo e abril, valos encontrar seguro, seguro. Muchas gracias por la información de los arándanos. Yo comí el azulado, nunca lo vi rojo. ¿En un tiesto se me dará la planta? Sí. ¿Ten que estar ao sol? Sí, tamén. A terra que lle poñas no tiesto, Julia, ten que ser
que non encharque, que non quede encharcada de agua. E necesita humedad, moita humedad, o sea, que tela que regar no verán casi todos os días, pero que a súa agua non estea emposada, que non colla agua abaixo, e que a maceta sea grande, porque date conta, calquera arbusto de arándano podémolo podar. Pódelo podar a unha altura, deixalo sempre a 30 centímetros ou así, do chan a isto, por exemplo. E vaiche dar fruto igual porque dá nas puntas, o arándano vaixe a safar para dar fruta. Pero, si temos sitio e se o queremos deixar, pode chegar a medrar 4 ou 5 ou 6 metros de alto, O sea, un arbusto grande, se o deixamos así a eito, E se ten ben a terra, claro, se non quedase chiquitín, pois é por algún motivo da terra, fijo. Eso, nunha maceta non vai a ser tan grande, non vai a ser tan produtivo, pero sí que necesita sol, directo ademais. Que máis? Quedeime que receita que deches das barbas de espiga. Moi ben. Tomando o vale, vale, vale. Pois, podes, despois no verán, heino de volver a recordar, pa que o gardedes, e máis heivos de enseñar a gardalo, porque non se pode secar agresivamente, non? Digamos, podedelo secar de moitas maneiras, e non ten por que ser ao sol, porque se o pos ao sol é tan delicadiño que pódese queimar e perde as súas propiedades. Entón, chegaríalle enriba dun papeliño e nun sitio onde este aireado. Eduardo Benjamín, en la isla portuguesa hai excelente vegetación. En que isla? De que isla nos estás falando, Eduardo? Ola, nos con bico desde Cangas del Morrazo. Ola, que tal, Amalia? Moi boa tarde. Conoces o arándano trepador? Eu plantei un e non o conoxía. Pois non, non o conoxo. Supoño que será dos azules, o sea, do que é violeta, porque hai un montón de clases diferentes. Entón, pois, supoño que será ese. Non o conoxo, non o conoxo. Aí está. E agora que máis? A ver, xa lle aporta que lle aporta o pouso do café á terra. Nitrógeno sobre todo, pero tamén ten algo de fósforo e un pouquiño de potasio, o sea, o nitrógeno vaille a axudar a enraizar, o sea, o pouso do café vaille a axudar a enraizar polo cal, o sea, se enraíza mellor, vai a ter moita máis fortaleza para crecer e para botar follas máis verdes, o sea, axúdalle ca produción de clorofila. É como unha cadena, sabes? Non te chales moito a botarlle, non enterres unha planta en café, e, por exemplo, o café, se lle aplica moito, diredes vos, canto é moito? Sentido común, porque eu tampouco non son científica, pero sentido común. A ver, teño aquí este cacharriño. Pois imaginadevos que na vida dunha planta chegalle de sobra, para un tomate chegaríalle así, que son como 2 cucharadas soperas de café por planta. Por exemplo, se o queredes botar no burato da planta, pero se queredes preparar o terreno, limpádelo, aireádelo, ou sea, acabádelo a unha altura, non ten por que ser moi alta, aireades ben, e botádelo como a quen sementa, non sei, a cubrir así ou aquele. Despois mezcládelo ca terra e xa quedaría. Tamén lle vai moi ben, por exemplo, aos árboles agora, aos frutales todos, porque están en plena produción e desarrollo de flores, de follas, de pujas, están empezando a despertar, non, do letargo do inverno. Entón, venlle moi ben. Incluso podedes facer unha mestura de pousos de café, borra de café, e borralla de haber queimado madeira, dos fogóns, por exemplo, de haber queimado a madeira que non fose tratada. Sempre o digo, pero teño que recordar, porque o que botades na horta é o que sementades. Que a leña non teña nin químicos, nin produtos para que non pudrise, por exemplo, nin barnices, nin pinturas, nin nada deso, que sexa madeira pura.
do monte para o lume. Esa é a mellor ceniza. Nunca vale a ceniza da barbacoa. A lo menos para botar na terra que vas a plantar. E por que non vale? Unha cousa, vou facer aquí un Kit Kat, un inciso, porque esta semana en un grupo que estou de Facebook alguén preguntou unha cousa, non me acordo o que foi, algo sobre os chícharos. Entonces alguén lle respondeu: Nusca dixo isto e o que di Nusca vai a misa. Non é así, A ver, eu dígovos o que fago eu, o que a min me funciona, e douvos como unhas pautas para que vos adatedes, teñades unha ligera idea de como a fai a outra xente, de como lle funciona a outra xente, e vos adatedes aos meus consellos, ou como eu fago, con outros consellos de outras persoas que o fagan diferente a min, e vos, por sentido común, pois, ir adaptándose e facelo vos á vosa maneira. Non quere dicir que o que diga Nusca vai a misa. A min hasta non me gusta que se diga eso, porque ninguén está no poder da verdade absoluta. Non sei, o que hoxe vos digo, ao mellor mañán xa non vale, porque cambia o tempo ou porque, non sei, por circunstancias. Entonces, eu sempre intento facer os vídeos dicíndome, vouvos a dicir como o fago eu, e así, desta maneira, podedes coller os consellos que eu vos dou, pero non como verdade absoluta, que quede claro, Entón, pois eso. Isto viña que Cris me preguntou, eso, a borralla do café, mesturádela ca ceniza, e todo, a ver, como explico isto? Cando se abona un frutal, que isto é algo que moita xente non sabe. Cando se abona un frutal ou calquera tipo de arbusto alto ou así, a xente non sabe onde abonalo. Bueno, moita xente, outros saberedes como a min, que eu tampouco non é que sepa a mi madriña que estou na verdade absoluta. Bueno, pois, mirade. Imaginádevos que este é o árbol, non? Bueno, máis, como cheires de bolígrafo, cheira a alcohol, Dios mío. O que se abona, vos tendes que calcular, bueno, a ver, agora os árboles frutales aínda non teñen folla, pero vos tendes que mirar en onde ten todas as ramiñas, vale, onde lle chegan as ramas todas. E esta zona, toda esta zona, máis ou menos para abaixo, toda a zona que rodea o árbol, así, que é o mesmo ancho que a parte de arriba, iso é todo o que hai que abonar, porque como mínimo, as raíces do árbol son tan grandes, tan largas, como é a copa arriba. Espero haberme explicado. O sea que tendes que abonar, para abonar ben un árbol, tendes que mirar arriba o que ocupa a copa do árbol, iso máis ou menos é onde están as raíces. Seguro que máis. O sea, iso como mínimo. E tendes que botarlle o abono ciscado arredor todo do que ocuparía a copa do árbol se estuvera pousada no chan. Pois, iso. E podedeslle botar en esta época esa mestura que vos dixen de borra de café con ceniza de fogón, de madeira pura, que lle vai a axudar a estar un pouquiño máis fuertes agora que están empezando a despertar do inverno. Esta é unha colaboración, Cris, queres saber que le aporta el pozo de café? Sí, puso varios mensajes. Gracias, Susanita. Gracias. A ver, cuántas cousiñas aprendo contigo. Ai, como me alegro. Saludos desde Cesuras. Oza Cesuras, non? Sempre me costou pronunciar eso, Oza Seguras. Por que hai aquí mensajes retirados? Que pasou aquí? Non sei que pasou. Bueno, espero que non pasase nada. Boa tarde. Descubrín a canle fai moi pouco. Encántame o teu contido. Un saúdo desde Terras do Carballiño. Ourense, que tal? Mónica, pois, super ben vida.
ao meu canle, non te olvides de darlle aquí agora ao me gusta, porfa, porque iso axúdame moito a min, é totalmente gratuito. Nada, e suscríbete ao canal, non te quedes solo mirando, porque vos vou contar un secreto. Eu podo ver as estadísticas dos vídeos que poño no YouTube, e os 60 e tantos por cen da xente que mira un vídeo non está suscrita. Eu non lle teño que facer, quero dicir, se vos mirades os vídeos e non estades suscritas ao canal, o vídeo vadelo a poder ver igual, que non vos colla dúda, non é un paso imprescindible a facer. Que pasa? Que se non vos suscribides, e se o canal non ten suscritoras, persoas que se suscriban, que lle dean me gusta aos vídeos e así, para YouTube non eres unha creadora de contido boa, porque, bueno, miran os teus vídeos pero non se suscriben, entón, pois, non axuda nada. E realmente, se o canal non vai ben, hai que pechar, porque isto é como todo. É como se abriras un restaurante, ábrelo con todo amor e con todo cariño, ofrecendo o millor que sabes facer, e vas a poñer a mellor comida nese restaurante, pero se a xente non ven a el e se queda a comer, pois non tes que pechar, claro, non vas a traballar po aire, non? É como di miña nai, traballar po inglés. Inglés, non po inglés, non, nin po inglés, po inglés. Ola, Nusca, yo pongo botellas de plástico para proteger de los caracoles las lechugas recién plantadas. Bueno, eu poño tellas. Para min non hai cousa máis limpa, máis eficaz e máis buena. Tellas e cachos de madeira podre, teño que facer un vídeo solo deso. Porque é limpísimo. O sea, tamén tes que ser, a ver, calquera cousa que queiras facer na túa horta de xeito ecológico, vaiche a comer moito máis tempo, tes que ser como máis insistente e tes que non baixar a guardia, porque non é o mismo botar un veneno e que mate todo, hasta que volva outra vez, non tes que volver a botar veneno, e libraste de todo iso, pero se non queres botar venenos, nin pesticidas, nin químicos, nin nada, tes que ser moi insistente na horta, moi insistente, e resignarte cando tes unha pérdida, porque así, porque ven unha peste que non esperabas, porque ven un hongo moi agresivo, se non queres botar químicos, non hai nada ecológico para lle botar, pois arrancas e volves a plantar, resignación, é o que teño eu tamén, A mí o das botellas de plástico, a mí o plástico na horta, canto menos, mellor. Entón, eu son antiplásticos. Madeira, Eduardo. Madeira, Leixa, non fun nunca, teño que ir. A Madeira non fun nunca. Podo hacer ya el semillero de fixa? Sí, Sonia, sí que podes facelo, Sí, sin problema. A min, eu que ten a manzanilla da casa, que veñen as chismas caches na chispa, a ver, non valo para pescar. É que este ten un jarabullo ben grande. Bueno, pois eso, si, podes plantar o fixales. Que pasa? Que non vas a... Ao millor, co frío que fai, non vas a ver que vai a salir ao millor en un mes, pero depois, cando lle veña o caloriño, xa sale el. Pódelo plantar, xa, Sonia. Hola, Esther, que tal? En que idioma habla? Hablo en gallego. Es un idioma que hai en España. Hai varios idiomas, e entre ellos el gallego. Eu falo gallego. Sembrei os alquequenjes, tarda moito en nacer? Si, Rosa, poden tardar, porque fan como unha espera, fai como as sementes da manzanilla. Diste, este ano non me sale manzanilla, chega o calor e tes a horta chea de manzanilla por todas as esquinas, tes que estar a arrancar. Os alquequenjes fan o mismo, alquequenjes ou fixales. Plántalos e van a estar como en letargo, como dormindo, esperando as condicións climáticas axeitadas. Pero están ben na terra, non te preocupes. A non ser que os puseras nun sitio que está encharcado, que pudriran as raíces, pero, bueno, non creo que fose así. É certo que hai que poner máis de 2 plantas de arándanos para que den frutos? Non, porque, mira, eu tuve moitos anos unha sola, azul, e
e dábame fruto. E máis, dá como empeza a dar, pois non sei, depende do ano, ten que ter calor, necesita sol, pero pode empezar a dar a finales de marzo ou abril, maio, junio, julio, agosto, setiembre, hasta que lle chega o frío. Así que mira a cantidad de postas novas que ten, porque bota outra vez flores, e bota o fruto, e depois bota flores, e fruto, e flores, e fruto, e está así e tal. E eu despois sí que comprín unha segunda, unha terceira azul, e despois comprín 2 rojos. E non creo que faga falta, eu nunca escoitei, pero tamén pode ser, xa que o diste, pois pode ser, eu non sabía, pero pode ser que como hai tantísimas clases de arándanos, máis de 100 clases diferentes de arándanos, pode ser que algunha, a súa flor, necesite, o sea, que haxa plantas que teñen a flor macho e outra planta que teña a flor femia e que necesiten estar xuntos para ter unha polinización, porque senón non daría arándanos. Pero ao mellor é unha cousa como os kibis. Hai kibis que necesitan femia, femia, macho, femia, femia, e hai outros que xa veñen híbridos que xa teñen a mesma planta, xa ten a flor macho e a flor femia, o sea, con plantares un kiwi xa che chegaría. Entón, ao mellor o que estás dicindo é por culpa deso, de que ao mellor é unha clase que eu non sei. Aquí, o viernes cumprín a planta de peramelón. Mima, estou creando unha visión que flipas, porque eu penso que ninguén sabía da peramelón. Solo eu, é por culpa de ver vídeos asiáticos, que me encantan, que os chinos e os japoneses teñenme loquiña cos seus vídeos, porque sempre poñen unhas frutas tan espectaculares que eu quedo-me embobada mirando horas a fruta que teñen. E, bueno, e dai foi onde empecín a conocela e tal, e miren as súas características e pensín que se podía dar ben aquí. E estou-me dando conta que este ano o que produza a persona que estea producindo as plantas de peramelón, seguro que se está preguntando: pero que se lle dou agora a xente por comprar peramelón a todo o mundo, Dios mío? Na súa vida vendeu unha planta e agora está vendendo a centos. Bueno, pois moi ben. Me sorprende que entiendo perfecto. Janina, ¿de dónde eres? Porque son hablas hispanas, o sea, tienen la misma raíz, vienen del latín y son como descendientes, dialectos del latín, por ejemplo. Son varios idiomas que vienen de la misma raíz y por eso me entiendes. Hola, ¿de dónde eres? Susanita, estásme preguntando a min? Estás preguntando tamén a Janina. Vale. E a cáscara de ovo tamén. A cáscara de ovo tamén é moi necesaria para as plantas, porque casi o 100%, o sea, o 100 non, pero o 90 e tanto por 100 do que compón a cáscara de ovo é calcio, porque é a maneira que teñen as galiñas de poñer, non? Elas teñen a súa célula, que é o seu óvulo, e teñen que expulsar. E ao pasar pola cloaca, formaselle unha cáscara de calcio para poder salir. Pero ese calcio que fabrica a galiña podemos usar para as plantas. A ver, non é asumible polas plantas poñerlle unha casca de ovo así inteira, sempre vos lo digo. Non lle vale de nada, porque as plantas non saben triturala, non saben absorberlle o calcio. Entón, canto máis trituradiña lla poñamos á terra, mellor. A planta non vai a saber igualmente, aínda que estea moi triturada como eu a fago, que a fago como a polvo, como a fariña, aínda así a planta non é quen de absorber o calcio dela. Pero eu o que fago é favorecerlle o traballo aos descompoñedores, os bichos descompoñedores que viven na terra, que van a transformar ese polvo de casca de ovo, van a transformar en carbonato cálcico, que é o que sí pode asumir a planta, absorbela e usala para fortalecerse. O calcio nas plantas fai o mismo que nos fai a nós. Evidentemente, as plantas non teñen osos,
E a nós o que nos fai o calcio é facer uns osos fuertes, facer, bueno, entre outras funcións que necesitan calcio do noso organismo. E nas plantas non teñen osos, pero as súas células teñen unha parede celular. As nosas non, o sea, as nosas células son sin parede celular, son blandiñas, son redondas. As paredes dos vegetales son así, cuadradas, aloncadas, e teñen como unha parede celular. Esa parede celular necesita calcio para ser máis rígida, máis fuerte, máis estable, e canto mellor teña a cantidad de calcio a planta na parede celular, máis erguida crecerá, máis fuerte, o sea, vais a facer unha planta con un tallo firme, duro, cunha boa circulación, digamos, de salvia e de todos os nutrientes que van por dentro da planta. Todo iso fai o calcio. E tamén é moi bo aportarlle calcio á terra. Sin chalarse tampouco, porque a cantidad de calcio que necesitan as plantas é así. Non é nada, é moi pouquiño. Pero, bueno, está de máis ali, e vano descompoñendo os descomponedores, así que el árbol son las raíces según la vegetación y frutas también las verduras. A ver, Eduardo, si che entendo. El árbol son de las raíces según la vegetación y frutas también las verduras. Non che entendín moito, Eduardo. Supongo que la ceniza de pellets tamén vale. Depende. A ceniza de pellets normalmente non trae aglomerantes, pero iso telo que mirar. Eu non me meto en como o fabricante dos pellets fai os pellets. Si só usa serrín de madeira prensado, sí, porque é madeira. Pero ti mira os componentes por detrás, porque ao mellor ten algo que para aglomerar, sabes? Para facer o que é o dibujo dos pellets e non só o prensado ou así, é que non lle mezclen químicos ou outra cousa, se non lle queres botar porcalladas á terra, que a podes envenenar, sabes? Diste, dos pellets sí, que me dixeron que sí que valía. Hai que mirar os ingredientes que teñen os pellets, que, bueno, hai que ter cuidado. Non, díxome que o trepador é vermello. O arándano. Que guai. Bueno, pois, genial, non o sabía. De todos os xeitos, eu como murallas para trepar, para poñer plantas para trepar, non teño moito. Entón, casi os prefería así. Nusca, comentabas que non se debe usar borralla da barbacoa. Bien, gracias, Aurora. Porque a borralla da barbacoa, ti pensa que pos churrasco e chourizos e ao lado criollos e ao lado un cachiño de ternera e tal. Eso, desde que lle chega o calor, empeza a pincar abaixo. Pink, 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 e está caendo abaixo toda a grasa que é sangre e tal, vai caendo nesa barbacoa. E cando ti lla botas á terra, sin querer, porque ti pensas que o estás facendo ben, pero iso vai a resender. Nós non temos o mesmo olfato, as mesmas olideiras, pero un rato, ou unha toupeira dalle igual, porque come crudo, pero un rato, un ratillo, un furón, o ratillo de campo, calquera tipo de roedor, vais a sentir moi atraído polo olor, porque lle vai a resender á gloria, porque eles teñen un olfato tremendo. Dadevos conta que se andan polo subterráneo, vista non teñen moita, pero o oído e o sentido do olfato teñen un super desarrollado. Ti botas por ali a ceniza da barbacoa e estálos atraendo, estás dicindo: venen para acá, que vou a plantar uns repollos para que sepades que están aquí. Entonces, o da barbacoa non. A ver, se non a queres tirar, en donde si a podes aproveitar, que tampouco, é na composteira. Pero tamén podes atraer ratos á composteira. Pero, bueno, nunha composteira xa é normal que haxa vivindo algún rato ou así, algún roedor. E por iso a min non me gusta botarlle a borralla da barbacoa na zona de cultivo, nin en ningunha zona. E non che digo nada se son sardiñas, porque o cheiro das sardiñas, iso queda ali
máis vanlle caendo cachos de piel de sardiñas, ou vanlle caendo as escamas, eso todo está lo botando ali, eso arresende a gloria aos ratos. Venche todos os roedores. Pois se non entiendes algo, pregunta, xa lle no tele, te ayudamos. Moitísimas gracias, Susanita, joder, que se dá justo. Dá justo con xente, este xa é unha comunidade de persoas, xa non é que sexa un directo de Nusca, xa é unha comunidade que axuda aquí e todo. Eu xa estou collendo a miña libreta, moi ben, Celi. Un saludo desde Alicante, la horteta ecológica. Anda, un colega de horta ecológica. Hola, que tal? Desde Alicante. En Alicante está facendo frío tamén, Non te preocupes, eu retiro os meus repetidos para que non leas en balde. Non, Susi, non os quites porque... non quites, non te preocupes. Alma, yo estoy suscrita. Lo que no puedo es darle a like. Eso é moi raro. Teño moitas preguntas sobre os arándanos. Podes comentar cal é o mellor no norte de Galicia? Coidados e abono. Un repaso así general, esa, porque foron preguntas que me fixeron esta semana. Como falei dos arándanos, a xente preguntoume varias cousas dos arándanos. Vou a ser moi general. A mellor clase, non sei todas as clases dos arándanos, é imposible, porque hai 100 clases, máis de 100 clases diferentes de arándanos. Pero, bueno, iso é moi fácil de mirar en Google. Que tipo de arándano soporta mellor... Bueno, ahora xa podedes escribir en gallego en Google, que pasa que non me entende ben ás veces. Que tipo de arándano soporta mellor a temperatura entre tal e tal, sabes? Xa che vai a dar a clase, a marca do arándano ese. En canto aos abonos, non é unha planta, isto xa falo de todas as frutillas. Si en silvestres, frutos del bosque, arándanos azules, arándanos rojos, grosellas, frambuesas, uvillas, calquera tipo que sea de frutilla destes de tipo arbusto, que suelen ter espiñas e así, bueno, son máis ou menos os mesmos coidados. Necesitan nitrógeno, fósforo e potasio, pero non moito. Son capaces a estar sin ningún nutriente, posiblemente a terra que teñades xa ten os nutrientes suficientes que lle fan falta a esa planta. O sea, un exceso de abono podelle facer daño. O que non soporta, isto tendelo que ter en conta cando plantedes, é o encharcamento e o secano. Non o leva moi ben. Bueno, o secano, a mellor, sí, porque hai clases de arándanos que levan moi ben a terra seca. Pero... O que non queren é que estea encharcada. A terra ten que ser húmeda, pero moi drenante. O sea, así como se molla, ten que escorrer rápido. Non pode estar en un sitio onde estea encharcado. E dá igual que a terra sea arcillosa ou arenosa ou un pouquiño máis negra. O que ten que ser é que drene, que escorra agua de contado. Iso sí. E despois, coidados básicos. Se o queres podar, podes podalo. Telo que podar despois da última vez que cando empeza a estar, digamos, empezando a dormir, que pode ser, dependendo de onde vivas, claro, pero máis ou menos en outubro, noviembre, diciembre e xaneiro. En eses meses podes podar. O meu arándano, que vos enseñín o outro día, en febreiro, a primeiros de febreiro, empezou a florecer. E agora mesmo, un mes despois, está cheiño de flores. Está cargadísimo. Co cal, si podara ese arándano en diciembre ou en xaneiro, xa non iba a ter fruto este ano, porque non lle daba tempo. Porque para botar os frutos, que os botan sempre na parte máis aérea, na parte máis de arriba que deixedes, non vai a dar frutos, imaginadvos, tendes unha planta así, non vai a dar os frutos no medio onde non dá o sol. Estas plantas van a botar os frutos na parte externa. Entón, se o podas
Se o podara, por exemplo, nin en noviembre me atrevería, en noviembre, diciembre ou xaneiro, xa non tería fruta este ano, eu tería moi pouquiña. Entón, cando podar? Eu diría que cando acaba a súa época vegetativa, xa non digo de flores, cando lle empecen a caer as follas, que dependendo do tipo de arándano e do sitio no que vivas e do clima da túa horta, pode ser en outubro ou noviembre. E setembro, ao mellor, tamén, se vos ven un setembro moi malo, ao mellor tamén lle podedes podar. Pero tamén se pode deixar a libre albedrío. Faiche unha mata grande para arriba, cando está florido é bonitísimo, cando ten a fruta é moi chulo tamén, e o que pasa é que cando é así tan grande, os frutos van a ser máis pos paxariños que para ti, porque vai a ser difícil de apañar. Non sei se vistedes algunha vez como os apañan a xente que se dedica precisamente a plantación de arándanos para recoller arándanos, téñenos a esta altura, ou así, pero non os teñen moi altos. Pódanos e teñen como unha especie de pala que ten moitos dentes en diante, e o que fan é pasar os dentes e a frutilla xa cae, ou sea, os arándanos na máis tocarlle xa caen. E claro, se tes o arbusto tan grande, é difícil collerlle os frutos. E máis, como veñe un vento e estean maduriños, caen ao chan, caen rápido, sabes? Entonces, pois sí. Non podo darte porque non me sale, que desde hace 2 semanas el formato para... Bueno, non te preocupes, se non podes darlle ao like, non te preocupes. Pero todos os demais e as demais persoas que estades aí, se lle podedes dar ao like, dille dando, Eu xa fixen o primeiro polvo de plátano seco e teño máis a secar. Moi ben, iso sí que é unha cousa que podedes facer durante todo o ano, porque a tona de plátano, a piel de plátano, merma moitísimo e parece que tes moito e podela xuntar durante todo o ano e deixala secar e triturala, e ese polvo non ocupa nada, o sea, tes que triturar moitísimas tonas de plátano potasio extra para as plantas, cando están florescendo, cando están vaille moi ben, por exemplo, a plantas moi exigentes, solanáceas e curcubitáceas. Xa sei que moitas ides a dicir que é iso, pero se vos lo digo sempre, a vos de acabar sonando o que é. Entón, solanáceas, pimentos, tomates, berenjenas, curcubitáceas, calabazas, calabasíns, pepinos, pepinillos, lufas. Entón, ese tipo de plantas son moi exigentes en abono, moi exigentes, pero cando están ca floración, hai que aportarlle como outra vez abono, logo, non? Non vale con... cando as plantín, xas abonín e fertilixín o terreno e está todo genial. Non, esa planta é moi jalopina, come moito, e todo lle fai falta. Entón, hai que volver como a fertilizar, a axudarlle. E o potasio vaille moi ben, porque despois a plantiña é grandiña, se quere empezar a producir flores, e o potasio vai a vir moi ben. Así que genial co do plátano, botei... Madre mía, que mande mensajes me quedaron atrás, Dios mío. Te saludo yo, hola. Ai, Dios mío. Falando de paxariños, eu teño que poñerlle unha rede, porque senón non os probo. Pois se lla hai que poñer, é que, claro, se lla hai que poñer, hai que poñer. Saludos, me saludas. Hola, María del Mar. Non estaba vendo os mensajes, María del Mar. Estaba falando, e eu cando falo non podo ler. Salúdoche, María del Mar, date por saludada. Hernández González. Moitas gracias pola explicación dos arándanos. Venme moi ben, alégrome moitísimo. Eu en español, yo. Hola, Nusca, estou te escoitar, interesante todo. Moitísimas gracias, Irene. Moito me gusta, gracias, Susanita, pero te escucho, me vou duchar, pero te escucho. Ai, vaiche boa, que Xorge, comida, métenos na ducha. Alala, pois vaille dando. Isto veme moi ben, que teño unha planta de arándanos que non dá nin os bons días.
Pois posiblemente o terreno no que a teñas non lle sea axeitado e solo con cambiala de sitio e estás a tempo porque aínda non empezou a botar as raíces como as raíces de empezar, como vos explico? Unha planta ten as raíces principales que son as de agarrar, que esas non buscan comida, solo buscan sucesión da planta. Despois hai outras que salen dai, que son como secundarias, que son xa as que empezan a buscar a agua e nutrientes. E desas salen outras moito máis pequeniñas, como peliños, que esas son os que lles aportan todo o alimento e a comida á planta. Bueno, pois, como están aínda letargadas e non empezaron con ese tipo de raíces, pódela cambiar. Faille dependendo do grande que sea, ti faille arredor como amplitud, para non tirar así e romperlle as raíces, sabes? Faille cova dabondo e cambia de sitio, pona nun sitio que non encharque a agua, que non encharque nada. E se che encharca, prepárallo, fai unha cova grande, ponlle unhas pedras abaixo para que acabe de drenar, por riba pose un pouquiño de pedra máis miúda, ao mellor, se vas pola horta, ao mellor se encontras pedra desta miúda, e se non, pois, un pouquiño de gravilla ou así, non? E despois en riba dunha capiña de gravilla poslle terra, para que drene, para que lle dea lugar a que drene, e que debaixo das súas raíces non teña agua encharcada. E ao mellor solo con eso xa se afastes o teu arándano, xa che ven genial. Me encanta que compartas lo que sabes. ¡Olé! Gracias, Rebeca. En pandemia, mi familia compraba abono. Gracias por os teus consellos. Son unha principiante. Sara, pois moi benvida ao meu canle. Vai che axudar moitísimo que teño un montón de vídeos. Bueno, eu todos os vídeos os fago pensando en non dar nada por sabido, sabes? O sea, enseñar ao que non sabe sin dar nada por sabido. Quero dicir, mirade, aínda hoxe estaba mirando un vídeo bueno, non me gustou nada. Estaba mirando un vídeo dunha chavala que estaba explicando unha cousa e claro, o que pasa que me interesaba o que quería dicir a tipa e seguín escoitando, pero dixo así como, bueno, este vídeo ya tengo outro para principiantes, este é ya para gente entendida e gente que ya sabe de lo que estoy hablando. E entonces segueu explicando, pois se tuven que deixar de vela. E dixo eu alago, os que non sabemos, os que non vimos o primeiro vídeo lá non podemos ver o segundo, ou non teremos a capacidade suficiente como para enlazar cousas e poder ver isto. Este vídeo non dis que non era para iso. Entón eu intento evitar eso, bueno, non só no meu canal de YouTube, senón na miña vida en general. Na miña vida, cando explico algo, explico sempre pensando que o que me escoita non ten ni idea, sabes? Ao mellor a algunha xente que xa ten algo de idea, se lle fai un pouco pedante escoitar repetir cousas. Pero, bueno, eu non vou facer vídeos para categorías diferentes de persoas que sepan, non. Entón, Sara, vaiche vir moi ben o meu canal, porque tes un montón de cousiñas para iniciar unha horta. E esta semana, porque só o prometín, e ten que ser o prometido, haino que facer. Vou facer 2 vídeos, se o tempo mo permite, porque aquí non para de chover, 2 vídeos, un falando da asociación de cultivos, como se poden asociar cultivos para que non se estorben entre sí cando queiran medrar, e para axudarse mutuamente en simbiosis, non? Porque hai plantas que se axudan entre elas polo que sexa, non? Porque o que comen unhas non comen as outras, ou polo que resenden unhas non deixan que outras collan certo tipo de plagas. E despois outro vídeo de rotación de cultivos, de cales son, vou a falar, aí sí que vos vou a falar, vou a dar unha caña! Vamos a dar unha caña que flipas, vamos a poñer examen incluso, Non, home, pero bueno, que vos vou a poñer para aprender ben cales son as familias
máis ou menos, as familias de cousas que plantamos na horta, pero de que familia son, a que familia pertenecen e que necesita, cales son as necesidades básicas, as generales, de cada familia de plantas, para que aprendades a diferencialas e para que... Isto dá igual que teñades unha horta grandísima, un bancal pequeno ou que plantedes nunha terraza. Dá igual. A asociación de cultivos, para min é super necesaria. A ver, sempre e cando queiras ter unha horta o máis ecológica posible. A maneira de conseguir que unha horta sea ecológica é permitindolle á naturaleza que autocontrole as plagas. E unha maneira de facelo é atraendo bichos que fagan eso, porque sería genial que tivésemos devoradores de pulgóns á velocidade que medran os pulgóns. Eso estaría genial, non? Claro. Os pulgóns van a vir igual, porque os pulgóns veñen comer a salvia da parte de arriba das plantas novas. Agora son un suplicio. Pero claro, supoño que todo o mundo sabe, e se non vou dicir eu agora, teñen moitos devoradores naturales que sin ter que andar a matalos nós. Pero claro, mariquitas, mariposas, crisopas, escarabajos soldado. Como facemos para chamar a eses bichos? Porque non vale de nada compralos e botalos na horta porque marchan. E non vale de nada facer un hotel de insectos se non os coidas. A mellor maneira de atraer polinizadores e controladores de plagas, tipo bichos que vos acabo de comentar, é facéndolle a vida agradable. Vos pensade, os insectos normalmente, estes todos que vos acabo de dicir, mariposas, abejorros, crisopas, mariquitas, os escarabajos soldado, para min, os millores, do millor que se pode ter na horta. Non voan tan alto como unha jabota, por exemplo, non? Ou como un halcón, non? Voan, pois non sei a canto poden voar como alto, pero voan á altura que podan eles ver e detectar un sitio bonito cheo de flores. E outros van polo olor, claro. Entón, que tes que facer? Plantar flores. Facerlle a vida agradable plantando moitas flores, plantando moitas olorosas, plantas olorosas, que ese é outro vídeo que, Dios, teño tantos vídeos pendientes. Eu xa tiña que vivir de YouTube. Tiñame que pagar xa todos os meses, polo menos, non sei, pero 1000 euriños xa non pedía máis, para podervos facer un vídeo cada día, porque teño moitos vídeos pendientes. E tiñamos que facer un vídeo tamén sobre as olorosas. É tan importante plantar flores atrayentes para insectos e plantas olorosas como plantar tomates, ou máis incluso, porque desta maneira vamos a conseguir que a horta se autorregule en certo tipo de plagas, como son eses bichos indeseables que son os pulgóns, que agora comienzos de primavera e antes incluso van a acabar cos brotes novos de todo canto teñamos plantado. Julia, te tienes que ir, bueno, veña, non pasa nada. Non pasa nada. Non dou feito. Arrededor da horta recordo plantar menta, cúrcuma, romero para evitar plagas. Moi ben, moi ben. Todo arredor da horta sempre tendes que plantar. Por exemplo, se a horta, para as persoas que estades aínda empezando a querer diseñar a horta, ou para as que non, e aínda podedes facelo, isto tamén tiña que ser outro vídeo, como dirigir a horta, os bancales, para que non se estorben polo sol, e así, bueno, outro vídeo máis pendiente. Que vos iba a dicir eu? Imaginádevos que isto é a vosa horta.
E que poñedes, por exemplo, aquí un bancal, aquí outro bancal, aquí outro bancal, bueno, ou iguales ou diferentes ou como sea, non? Que poñedes así os bancales. Bueno, pois, xa non digo todo alrededor, que o diría, pero polo menos aquí e aquí tendes que facer outros dous bancales cheiños de plantas. Cheiños de plantas, por exemplo, as mariposas, crisopas, mariquitas, e así. Bueno, as crisopas gustanlle moito vivir nas xudías, xa viven aí. Por exemplo, o escarabajo soldado é moi atraído por un tipo de cardo, o cardo azul. Énchese a horta de escarabajos, e son moi produtivos e están todo o día a comer, todo o día. Iso é unha maravilla telo na horta. As mariquitas, os abejorros, as mariposas, por exemplo, gústanlle moito o tipo de flor que é plana e que é como un tipo margarita, digamos, que teñan onde pousarse. E máis, que os colores desde arriba son como moi atraentes, pasan voando e din: que chea de coloriños hai aí? Pois voume dar unha volta. E páranse na túa horta, porque se non lle é atractiva, siguen de largo. Unha horta que só ten repolos e tomates e lechugas, ao mellor non lle resulta atractiva ao insecto, entón, pois, nada, pasa de largo. Pero se lle plantas un montón de flores, estou-me referindo tagetes, cosmos, todo tipo de olorosas, porque hai olorosas que non se poden plantar no bancal que vais a plantar as lechugas ou tal, como é, que moita xente ao mellor non o sabe. O tomillo, xa se o limonero ou se o tomillo normal, é unha planta que, me saludas, porfa, que María con isto. Asir Asai. A ver, primeiro teño que aprender a dicir ben o teu nombre. Yasir Asaila. Yasir Asaila. Un saludo e un bico. Eso, que o tomillo é unha planta que é super olorosa porque produce moitísimo aroma cando é no verán. Chegas á horta e á primeira hora da mañán a resende que é unha maravilla. Bueno, eu tamén teño moitísimo, moitísimo plantado. Por exemplo, para delimitar un camiño, ou que, por exemplo, daqui para aquí non vas a plantar nada, pois eu por aí planto. E como se dá tan ben de esqueje, cada ano pois planto, delimito moi ben. E iso dalle un aroma á horta que é flipante. Pero claro, ten un contra, non se pode plantar, por exemplo, ao lado das lechugas. A ver, poder podes, pero é unha contradición, e vou vos explicar o porqué. Moita falta me fai a min hoxe a libreta mal o bolígrafo. Vamos a ver, unha planta de tomillo suele crecer, aínda que a plantes en esqueje, suele crecer en unha mata así redondiña. Fai unha mata redonda. Aquí estaría o solo. E suele facer unha mata redonda que, ao chegar a primavera, enchese toda de floriñas. A resende super ben. Cal é o problema deste tipo de planta? Que na parte de abaixo que non vemos, as súas raíces son o doble de grandes que a planta que vedes arriba. É unha pasada. E máis, é unha raíz que é tan densa, máis densa que a planta na parte de arriba. Teño aquí a secar tomillo, vou volo enseñar, Mirade. Este, que o truxen o outro día da horta, porque estuven a podar unhas plantas que estaban xa moi leñosas e feas, e moitos plantinos. Fixen outro camiñiño por así ao lado de onde vou a poñer unhas xudías e tal, e só os teño nasido, xa prenderon. E este trúxeno, lavo en verde, lavo en agua, meto así boca abaixo, que pasa que agora se está seco e van a caer as folliñas todas. Collo así e meto nunha bañeira con agua. Agua sola, E fagolle así fuerte a bater para un lado e para outro, e se lle caen bichiños que poda ter,
Dios, é que isto resende de maravilla. É que resende a comida xa. Resende a carne adobada. Bueno, pois o tomillo así, agora eu lavo e despois poño a secar. Así, pousado, encima dunha servilleta nun sitio que non haxa humedad, e non importa o que tarde en secar. E despois, xa el, só notas que cóllelo e un nada que lle tocas, xa lle empezan a caer as folliñas todas. E queda a folliña sola limpa, se o lavas ben primeiro, e despois queda... Ai, vedes? O que tiña aquí moi pouquiño, ten o meu tomillo. Te resende moi ben tamén. Ai, Dios. Voulle ter que dicir a YouTube tanta inteligencia artificial e non son capaz a botarvos o cheiriño así por aí, ves? Pois tiña que poder botárvolo. Isto tamén se pode tomar en infusións, pódese tomar na comida, adoba carnes, peixes, verduras, salteados, sopas, bueno, isto vale para todo, para todo. É unha pasada, mirar. Ai, é que é unha pasada, así as erviñas que son da casa, o da casa é da casa. Bueno, vamos alá con preguntas. A ver, aprendes as persoas, perdón, que me fixastedes preguntas e que non volas vin, escribídeas agora outra vez, porfa. Saludos desde México. Hola, Rubén, que tal? Mola moito escoitar a xente gallega en YouTube. E somos poucas, pero facemos ruído, aquí estamos. Teño unha familia de abejorros vivindo na composteira. Ai, que guai, terei que deixalo. Sí, porfa. Os abejorros nunca fan mal, e se están vivindo na túa composteira que nin botes nada máis á composteira. Eu non botaría xa nada máis á composteira, faría outra composteira en outro lado para non molestalos. Mira o que che dixo, porque os abejorros son unha maravilla na horta. Están todo o día, poden botar horas e horas e horas na mesma planta, de unha flor a outra flor, a outra flor, volven á flor, outra flor, van a outra planta. Poliniza, tes os millores polinizadores do mundo, incansables, incesantes. É unha maravilla. Vamos a ver, arrancas las primeras fresas de las plantas. Arrancas, a ver se entendo a pregunta. Arrancas las primeras fresas de las... As fresas, sempre. Porque, xa sei polo que o dis, dilo porque hai xente que di que a primeira fruta que dá o árbol non se lle pode quitar, porque se ensaña o árbol e depois non che dá má fruta. Eu penso que son faladurías e contos de vellos e vellas. Pero eu tan pronto como empezan a vir as fresas, imos eu e máis a niña e devorámolas todas, ali xa na horta. Eu sempre como as fresas todas. Eu tamén recollo o tomillo do meu horto. Moi ben, Teresa, genial. Se pode plantar as fresas sobre plástico negro? Poder se pode, Eva, pero eu son antiplásticos total. Cero plásticos, a ver, cero, non podo, porque, por exemplo, o jaliñeiro teño que ter unha lona por un lado, porque senón chove. Pero eu plásticos, cero, na miña horta. Os caldeiros son de plástico, e os capachos, pero eu non quero plásticos na miña horta. Se poden plantar fresas sobre plástico negro? Poder, se pode. Sobre malla antierva, poder, se pode. Pero eu non o quero, nin o recomendo. Unha das explicacións, unha é porque matas o ecosistema da terra. Dalle demasiado sol, queimas o ecosistema. Os bichos que son descompoñedores e que viven na terra, con moito calor, abrásanse. Ou morren, ou métense moito máis para dentro na terra e non che van a axudar na produción da planta. Iso unha. E outra, que este é o furadiño da planta e está todo tapado arredor, non? Os caracoles e as lesmas, as babosas e así, polo día métense no furadiño e agáchanse debaixo do plástico. E ti non as ves, é imposible velas. E despois pola noite salen para fora e van comer. Viven como a Dios. O sea, para min o plástico, pero poder pódese. Tomillo lo usas pola mañana en el desayuno ou por la noche antes de dormir?
Eu o tomillo uso normalmente nas comidas, en adobos, porque me encanta como resende. Pero á hora de unha manzanilla, é que non penso o que boto, como tomo varias, pois calquera das ervas que teño desecadas, bótolle calquera, nin miro siquera. O sea, boto e listo, a non ser que teña necesidades específicas de tomar unha infusión de cola de cabalo ou do que sexa. Que máis? Teño unha familia de abejorros. Bueno, afortunada, ese científico, afortunada que eres de ter unha familia de abejorros. Xa me gustaría a min, porque sería a composteira pos abejorros, polo menos durante un ano. Mola moito escoitar xente gallega en YouTube. Salud. Hola, Ana, encantan os teus vídeos. Quería facerche unha pregunta. Bien, teño purín de ortigas feito. Do ano pasado, valería para abonar este ano? Non, eu non o usaría. Por que? Porque o purín, os purins están genial, genial, calquera. De ortigas, de verdana, de consuelda, de lavasa, de cola de cabalo, de follas de tomate, cando podamos os tomates. Vale, o sea, o purín é o mellor, pero facelo e usalo, e volvelo a facer, e usalo, e volver. Que pasa? Se o tes desde o ano pasado, pode ser ou non, pero pode ser, colle a posibilidade de que haba algún patógeno vivindo aí, algún hongo indeseable que vaias a sin querer sementalo na terra donde está. E pode ser, non digo que teña que ser ao 100%, pero pode ser, que é o probable, que lle incrustes á terra sin querer algún patógeno e que sacrifiques a colleita deste ano. Entón, que podes facer co purín que xa ten un ano? Botalo a unha composteira que non vaias a usar este ano, ese compost na horta. Se tes unha composteira que tes pensado que hasta o ano non a vas a usar, o purín é como un activador. Digamos que é o DJ da festa. Vos imaginádevos, non? Hai unha festa, acaba a xente de cenar, están por ali charlando e tal, e a festa vai decaendo, que é o que lle pasa a unha composteira, non? Que se non ten unha boa vitalidade de seres vivos, o sea, a ollos viste máis os microscópicos, se non hai unha boa vitalidade de bichos, esa composteira decae. Entonces, ti botas un purín encima, este do ano pasado, vale perfectamente, é como se chegara o DJ, musiquita, volvese como a reactivar, porque o purín vai estar cargado de microorganismos con vida que lle van a dar vidilla á composteira. Pero sempre cando non vayas a usar ese compost este ano, porque, polo mismo, se ten algún patógeno, deixemos que a composteira faga o seu traballo co calor e que os mate, sabes? Que os bichos descompoñedores fagan tamén o seu traballo. Que máis? A ver, es unha maravilla escucharte, se aprende muchísimo. Muchísimas gracias. De las vacas, la leche, el manjar blanco, el yogur, la manteca del queso. De que parte de Galicia es? Das Rías Baixas, da parte de costeira, da parte da costa de Galicia. Bienvenido. Hola, Nuska e compañía. Chego moi tarde, pero aquí estou disposta a aprender. Hola, Angie, que tal? Hola, moi boa tarde. Chegas a tempo, Bueno, máis preguntas, veña, vamos alá atrás. Pero son galega, vale. Tengo varias plantas de consuelda rusa. Este ano no hice purín. Las hojas secas las puse de acolchado. Moi ben. Un consejo para usar en outra cosa. É unha pregunta que me estás facendo, hortela ecológica, ou é para que eu reconfirme o que ti acabas de dicir? Bueno, non vou esperar a túa pregunta. A consuelda rusa, como a bardana, como a lavasa, son plantas que teñen abaixo unha raíz tremenda, que en 2 ou 3 anos pode alcanzar 1 metro de altura. A raíz é fuertísima para baixo, ten como varias raíces, e máis fai un bo tocho, que teñen ese tipo de plantas que son capaces de coller nutrientes da terra que outras plantas non chegan a eles, e acumúlanos nas súas follas, nas súas raíces. Por iso é tan boa a consuelda rusa. Igual que a lavasa, igual que outras plantas, pero bueno, a consuelda parece que está máis de moda.
Se non fas purín, como nos di aquí a horteta ecológica, é verdad que as súas follas podeslas cortar de todo. Entón, que fago eu? Volveme a facer falta o bolígrafo máis a miña pizarra. Vou ter que comprar unha pizarra para vos enseñar mellor. Vamos aquí a esta parte de abaixo, que é o cacho que me queda de folla. Hai que aproveitar as follas. Este é a consuelda. Bueno, a consuelda suele facer así tamén como unha especie de mata, así. Se non ides a facer purín, antes de que bote as flores, é mellor, claro, máis aconsellable, porque senón a planta vai a usar todos os nutrientes que ten na súa estrutura interna, vainos a usar para darlle resplandor e forza ás flores, porque as plantas, ao fin e ao cabo, o que queren é reproducirse, e en canto botan unha espiga para botar unha flor, van a emplear toda a súa forza para esa flor. Entón, antes de que bote a flor, moito mellor, colledes un cuchillo e metedeslo por abaixo de todo e empezades chas, e cortádela a ras de chan, pero a ras, sin medo nincún. É unha planta que ten unha vitalidade asombrosa e vos cortádela así, colledes o cuchillo e facedes así, a carón do chan, colledes toda esa mata de follas. Eu prefiero cortalas cando a uso así un pouquiño de acolchado, porque os nutrientes están aí. Eu enteiras non llas quero botar. Por qué? Bueno, as follas de consuelda tardan nada ao día seguinte en secarse, que se secan bastante rápido, iso é bo. Pero, se non, se as pos enteiras, vaslle dar cobijo a caracoles, babosas, e a min eso xa sabedes que non. Entón, canto menos cobijo, mellor. Entón, eu collo esa mata, poño enriba dunha tabla que xa teño ali na horta e cortoas en cachiños. E iso, si, pódese botar como para facer un acolchado, evitas que o sol lle pegue directamente á terra, axudaslle aos bichos pequenos, aos bichos descompoñedores e aos microorganismos a estar mellor, porque sempre están mellor así cubertiños, con algo natural, non con un plástico negro, nin con unha malla anti-erva, iso non. E aínda encima estás aportando un extra á terra, unha vez que xa tes todo plantado, de todos os nutrientes que lle aporta a consuelda rusa. Vamos allá, que máis preguntas? Va a haber preguntas. Teño suculentas con cactus plantadas xuntas e teñen como unha mosca pequeniña. Podes botarlle o sobo potásico? Podesme enseñar como é a mosca? A mosca é blanca? É que me dá medo que sea cochinilla algodonosa. A ver, quen eres? Pilar Domínguez. Pilar, síguesme en Facebook? Se é así, podesme mandar unha foto a calquera publicación, nómbrame, porque senón non o vou a ver, porque para min son des miles de personas e para min é imposible. Pero se me pos @nuscachousa, sabes? Mándoche a foto que me pedistes e mándame a foto, porque unha cousa é que sea cochinilla algodonosa, que entón aí hai que ter cuidado, e así enséñasme como tes ti plantado. Os cactus aguantan ben o xabón potásico e vaille moi ben a cochinilla algodonosa se for o caso, pero as suculentas, hai suculentas que se queiman, que non soportan o xabón potásico. Entón quero ver que tipo de suculentas tes mezcladas cos cactus, vale? Listo. Por que dicías que non se debe plantar leituga preto do tomillo? Solo a leituga? Algunha máis que non se deba? Non, digo, nin da lechuga nin de ningunha outra planta, polo motivo este. Claro, non me expliquín ben. Fixestes ben, ese científico, en volverme a preguntar. Porque, vámonos á pizarra do tomillo. Esta sería a planta do tomillo, que sempre fai así como un aqueliño redondo, unha mata redonda, la mar de bonita. Así as miñas teñen o tamaño no verán dunha roda dun coche, máis ou menos, ou así. Están moi bonitas, moi bonitas. Pero que pasa? Que as raíces do tomillo ocupan máis do doble do que ocupa a planta aéreamente. O sea,
ti o cacho que ves arriba é así, non? Bueno, o cacho que ves abaixo é así. Entón, que pasa se planto tomillo e poño lechuga, aselga, tomate, pimento e unha cebola, que o podes facer, non? Que vai a pasar? Que ese tomillo vai a empezar a invadir cas raíces todo o cacho que o rodea arredor, non che vai a deixar medrar a lechuga, non che vai a deixar, invade por completo, porque é unha raíz tan gorda, tan espesa, tan mestra, que casi un día hai vos de arrancar un tomillo. Nun vídeo corto destes nun short, arranco un tomillo para que vexades a cantidad de raíz que ten debaixo o tomillo, que pode criar. Entón, por que é contraproducente plantalo no medio das outras colleitas que vas a comer ti? Porque lle vai a impedir as súas raíces o crecemento das raíces das do lado. Espero ter aclarado a pregunta. O médico nasceu en sé. Moi ben. Nusca, a que hora terminas? Es que teño que marchar. Eu tamén teño que marchar, porque prometín que os directos agora iban a durar 1 hora. E as persoas que me conocen así xa me dixeron, xa. Así que vámoslo a deixar. Se tendes algunha cousa máis que dicirme, este vídeo vai a quedar colgado en YouTube, por favor, dadelle agora todos a me gusta, antes de marchar, non marchedes sin darlle a me gusta, que non vos costa nadiña. E así recordo polo outra vez e quedan aí guardados os me gustas. Gracias. Doulle unha outra persona, gracias. Se tendes algunha dúda ou así, este vídeo vai a quedar guardado, podedesme facer calquera consulta en calquera vídeo. Se vos urge moito, poñede unha arroba, o sea, en Facebook ou así, en calquera vídeo podedes facerme, non tendes que encontrar o vídeo das cebolas para facerme unha pregunta das cebolas. Vos preguntademe, a ver, intentarei contestar, eu hasta agora podo contestar, non sempre, a todo o mundo, pero poñede arroba Nusca Chousa, necesito saber tal cousa, entonces teño como un aviso diferente que me mencionan, non? Entón vou mirar eso, non? Entonces, pois, nada, quero hablar contigo de forma particular. Bueno, Carme, pois se tes algo que me dicir, xa sabes, arroba Nusca Chousa, esa me fala a pregunta. Bueno, un bico moi grande, coidádevos, portádevos ben e sede felices. E a partir de agora xa sabedes, o directo vai a quedar ás 8, a non ser que o queiramos cambiar outra vez. Escoito sugerencias tamén, se vos presta. Nada máis, querida xantiña, moitas gracias por estar comigo aquí 1 hora. Vámonos que hai que ir indo.